Esta residencia de Castro Verde é unha das cinco en proceso de apertura que a deputación pon a disposición da Xunta de Galicia. Pontade de colaboración que foi transmitida esta mesma mañá polo presidente do goberno provincial José Tomé ao máximo representante da administración galega Alberto Núñez Fijo a través desta carta. Na miña condición de presidente da deputación provincial de Lugo veño de enviar unha carta ao presidente da Xunta de Galicia para poñer o seu coñecemento e ofrecerlle as cinco residencias que ten a Diputación de Lugo totalmente rematadas. Unha medida para afrontar a actual situación de emergencia sanitaria que contou co apoio dos alcaldes dos Concellos de Castro Verde, Pedrafita do Cebreiro, Meira, Rivas de Sil e Navia de Suarna, onde se sitúan os cinco centros. Nas cinco residencias poderíamos ter máis de 200 plazas individuais que estarían á disposición do Sistema Sanitario de Galicia como centros hospitalarios provisionais. En total poderían se habilitar de xito inmediato máis de 100 camas nas habitacións disponibles, ademais da posibilidade de, de acondicionar outras 100 nos espazos comuns. No nome da institución a que represento, poño a disposición da Xunta de Galicia estas 500 residenciais para a súa utilización, se fose necesario, co destino que a Administración Galega considere, ben se xa para asistencia sanitaria, illamento de positivos asintomáticos, aloxamentos ou calquero outro uso que se xa preciso. Un paso máis dende a coordinación e a unidade para afrontar e superar esta loita fronte ao COVID-19.